Dende a UGT, en primeiro lugar, queremos agradecervos a todos a vosa presencia aquí. Moradores das nosas comarcas de Ferrolterra e o Ortegal, xente que vides de outras comarcas con unha problemática cando menos igual a nosa. Estas comarcas son comarcas que están esquecidas da man do goberno, tanto central como autonómico. Temos que empezar a exixir. Non pode ser que nun goberno progresista como temos no goberno central as reformas laborales sigan vixentes. Teñen que derogar de unha vez por todas as reformas laborales, a reforma das pensións, dotar un sueldo mínimo interprofesional de acorde ás necesidades dos traballadores nestes momentos. Non pode ser que o naval, que ten que ser unha locomotora da economía das nosas comarcas, este como está. Temos que dotar as nosas comarcas de infraestructuras reais e absolutas para poder ter unha visibilidade de futuro. Temos unhas comarcas, como ben dixen antes, deprimidas polo paro, con unha tasa de paro que é superior á media galega. Non podemos permitir isto. Temos que exixir, e estamos exixindo aos nosos gobernantes que fagan o que teñen que facer, devolvernos a reindustrialización tan mal chamada en tempos anteriores. Teñen que darnos a industria necesaria para poder sobrevivir. Non se poden esquecer das comarcas do noroeste de Galiza. Somos unhas comarcas de traballadores e traballadoras, como ben estades aquí presentes. Vamos a seguir na loita, vamos a conquerir as nosas demandas e vamos a continuar nesta medida. Pouco máis que decirvos, máis que grazas e moitas grazas. Despois das intervencións dos meus compañeiros non me quero repetir. Grazas, viva a clase obreira galega, e aquí estamos para exixir, non para deixarnos ir. Grazas.